creo que é o momento. Vai ser mellor. Sí, sí, leña ou queimar muebles. Mil grazas, Cristina, mil grazas, Antonio. Gracias. Gracias a vos. Como están as cousas, pero hai que mirar, hai que mirar. Moi ben, esta mañá soubemos da multa a unha granxa asturiana polos bruídos dunha vaca, xo comentábamos ao principio. Alcazaron os 74 decibeles, cando a lei do ruido establece un máximo de 55. Antón López, como podemos medir os bruídos para saber se cumprimos con a normativa? Estamos nunha explotación gandeira, nunha granxa de Ordes, aquí está o seu dono, Pepe, e nos queremos, no quen anda aí, saber a opinión dun granxeiro galego, porque xa sabedes que esta noticia aconteceu en Asturias, con vacas asturianas. Pero queremos saber como se comportan e o nivel de ruido que provocan os bruídos destas vacas que estades vendo. Pepe, ti aínda non das crédito ao sucedido, verdade, a noticia? Non, a verdade que non. Tereime ahora eso, que irán multar a un gandeiro porque unha vaca vai a bruar, pois pareceme algo... Home, depende como se son os bruídos, non? Porque se son moi grandes, igual despertan de noite a este home, a este veciño. Sí, hombre, se de algún dolor, de que igual que unha persona, pois nós podemos falar ou podemos berrar, e un animal pois é igual, pero supoño que será o mellor porque lle moleste algo de todo, e calquera ruido que escoite de dentro da granxa, pois que intentara achacalo, non sei. Vouche facer unha pregunta, Pepe, agardo que me contestes ca verdade. A ti de noite dormindo despertaronche algunha vez os bruídos das túas bestas? Pois non, a verdade que non, é máis... De verdade? Sí, de verdade. Igual estás acostumado xa. No, pero non molesta, non. Molesta máis un día de auga ou de moito aire que escoites fora que un ruido dos animais. Temos a casa preto daqui do establo, pero non molesta. Xa. Ti nunca me diches os decibeles dos bruidos das túas vacas? Non, nunca os medín. Comentaron aí que son 55 decibeles, non, superior. É dicir, como máximo 55 poden ser, sí. Pero non, ahora mesmo está aí unha vaca bruando. É verdade, non me daba conta. Non sei, non nos molestou para ti máis eu seguir falando, non? Igual estaba bruando moi baixiño, non? Moi baixo. Habrá que lle dicir a ver que suba algo o volumen, pero... Tes pensado medilos decibeles para, por si acaso, para non ter medo? Para non ter medo ti, digo? Bueno, non teño pensado, porque aquí sei que é unha zona, unha aldea gandeira, e os veciños que vivimos da gandería non nos vai a molestar, e outros que non viven da ganadería están xa acostumbrados ao noso traballo e non lles molestamos. Que tipos de queixas pode haber entre os veciños polos ruidos que se producen nunha granxa? Pois algunha situación en concreta, sí, pois que teñan a casa cerca da cuadra, e que lles moleste pois cando van os camións descargar a palla ou pienso cando voltan pa a tolva pois que salga algo do polvillo, e ese tipo de problemas, se ven o caso, problemas que, bueno, que sei que... Pero polo ruido dos bruidos non? No, polo ruido dos bruidos das vacas non oí ningún, non. Tes pensado falar con elas, cas túas vacas, para que brúen máis despacio, máis... Eu, pois, que as vacas podo lle dar a miña opinión, pois que se hai alguén que lles moleste, pois que non fagan ruido, pero, bueno, a boca ás vacas non lle podo tapar, que senón... Pepe, moitas grazas polas túas explicacións, vale? Compañeiros, en resumo, moito cuidado ou ben cos veciños ou moito cuidado cas vacas. Hasta logo. Grazas, Antón. Graciñas. Pois vai a leaco das vacas, porque como empecemos a mirar os decibeles de todas as granxas en Galicia. Moi boas tardes, Rosa Facal. Hola, Non boas. sei se atopaches algún caso destes en Galicia. Nunha obra que molestaran as vacas ou os obreiros. Bueno, a ver, hai moitas obras que se fan nas granxas. De feito, Sí, obras claro. moi